dixetes que? Colacao? Sí, isto é colacao. Sí? Sí. E logo, cantos litros son, máis ou menos? A ver. A ver, cantos son? A verdade é que a capacidade da pota non sei moi ben, pero... E colacao, cantos Cantos lle metemos aquí? kilos ten de colacao? Pois isto ten 1 kilo ahora mismo. Ah, un kilo. Sí. Moi ben. Faltalle moito para estar, despois o Aí a probaremos. puntiño, a puntiño. Ti Vai a probacho, pote non xa? fresco. Non, A vou ver aí. o seguinte pote que hai. A ver aquí que hai. No momento, Este é para o café. para o café moído. Sí, moi ben. Bueno, ainda está a agua, ainda non está fervendo. Ai, ai, ai. E aquí que temos aquí? Este é o caldo de navices, non? Sí, este é o caldo de navitas. Sí. Este ano vai así un pouco a ollo porque E a non... outra pota tamén, Este tamén. E aquela tamén é a máis grande. A ver, destapas esta. Este ainda A non ver que boa pinta ten, non? está ainda... E que ingredientes leva isto? A ver, te acordas? Que lle botaxe? Leva costilla, está feito con costilla, con touciño, con unto, e leva navitas e patacas e chouritos e non máis. Todo aquí de zona, non? Sí, todo aquí. Perdón. Pero outra grande esta. Esta é grande. Ya, estamos Como boa pinta ten, non? Para cantas personas é isto máis ou menos? Para cantas personas? Para 350. Que pasa? 350. Que este ano, o primeiro ano, ainda estamos aí, que non sabemos se nos vai sobrar ou nos vai faltar. Vale, Pero vale. creo que vai sobrar. Hai que... Hai máis potas, hai que curarse en salud entonces, non? Sí, Vale máis que sobre que falte. sí, sí. Moi ben. Vale, gracias. Isto xa está terminado, non? Todo escocido, non? É por aquí, é por aquí. É por aquí. Hola, que tal? Estás guapísima. Que maravilla. Hola. Eu chámome Lili Gruyer, pero podedesme chamar Lili porque é moito máis curtiño e moito máis fácil, vale? Sí? Os nenos e as nenas estaríades moito máis cómodos sentados aquí nesta previlla. Podedes vir cando que irades, se non ten por que ser agora, vale? Bueno, dicíamos... Perdón, yo... Está moi, pero que moi longe de aquí. A nós, ratinos e ratinas de biblioteca, sabedes cal é a cousa que máis nos gusta do mundo? Coliño, el é pillo. Verdade, pillo, que a cousa que máis nos gusta do mundo son os contos. Sí, bueno, a mí unha cousa que... Sí, verdade, pillo. O que pasa é que o río non leva auga e entón non imos poder... Vou cantar unha canción que fala de comida para ver se me va a fame. Ah, que boa idea, que canción é? É unha canción moi bonita que fixe na eu hai moito tempo. A ver... Sí. Como se chama? Titúlase Queixo Azul. Queixo azul! Gusta Sí. moitísimo Queixo azul. Vou a cantar contigo, eu coñezo esa canción. A ver se vos gusta. A ver... Queixo azul é o que lle gusta ao ratón. Se ti me das queixo azul, queixo azul, eu cantarei mogollón. Hey! Vouche contar un conto moi bonito e despois poderemos voltar a lonxe de todo a nosa aldea, vale? Vale, e cando cheguemos a nosa aldea, a lonxe de todo, A ver, agora, co touciño, non? Montamos aí. Agora botamos no touciño. E agora poñemos o moado. Agora o almohado. Esa é unha medida xa exacta para cada unha, non? Más ou menos, mas aquí vai todo a ollo. Aí, agora, aí que non quede... Aí... Todo a ollo. Canto tempo ten que estar aí, máis ou menos? 3 minutos, más ou menos, e damos a volta. O almohado de que é feito? Que ten? Que ingredientes ten? Fariña,
Fariña, Agua e agua, ovos. sal Sal e ovos. e ovos. Cantos ovos? Mais ou menos así. Por cada kilo de fariña, máis ou menos unha dúcia de ovos. Más Unha ou menos. dúcia, máis ou menos. Non non valen desos industriales. Si, ovos caseros. Sempre facemos. E cantas van a facer máis ou menos? Cantas unidades? Pero aí 200 ou 300, sí, verdad? 350. 350, non? Temos que facer 350 que é as racións que hai. A zapateira levaba unha forma para darlle forma aos zapatos, neste caso era de madeira, seguramente a era de ferro na súa casa. Pero, bueno, tamén leva ferramentas miúdas, como a fotógrafo do minuto. Podedes facer unha instantánea por un moscoso. Bueno, se tedes algún familiar nas Américas ou na Argentina, podedes enviarlle a foto, claro, para eso está. Ti, rapaz, atende, non uses esa máquina do diablo. Veña, atendedes. Ben, e agora ese que ven aí, quen será? A ver, ti, a ver se estás atento. O fontanero me parece que non. Está acertado este. Que di usted? O carpinteiro, efectivamente, porque leva o serrón máis o cepillo. Pero tamén hai quen di que cura o mal de ollo e saca o aire. Meiguerías, vos non fagades caso deso, meu neno. Millor, vos crede na ciencia e no que temos que estudar. Ao señor cura non lle gusta a señora María porque hai que lle di, porque dis que hai que lle fai a competencia. Pero bueno, son faladurías da xente. Millor non fagamos caso, que a xente gusta lle dar moito que falar. Aí podemos observar como pasan as labregas que villarán dun duro día de traballo. E, bueno, a xente vai se recollendo, porque xa logo ven á noite e hai que facer os labores do fogar, porque vai vir a foliada. Aí tendes a lavandeira, que leva a roupa, seguramente ao haber festa, a xente lavarase. Hai máis unha lavadiña de cando en vez non ven mal. Na man esquerda leva a táboa para lavar, porque normalmente os lavadoiros non son moi xeitosos. E leva o xabón feito con graxa de porco e aceites para o muiñeiro. Parece que leva un ferrado na man. Si, védelo. Ese é o caixón co que se mide o tamaño dos grans de millo. E, bueno, sempre hai distintos tipos de gran, por eso hai distintos tipos de ferrado. Ferrado de trigo, ferrado de millo, un cuarto de ferrado, e así. Iso seguro que xa o sabedes que habedes de ter unha casa. Aí ven Lola da Braña. Aí ven Lola da Braña. Ben cargada, seguro que ven de moer. Boa tarde. Ai, boa tarde, Lola. Que tal? Boa tarde. Pois moi ben. Pero teño a impresión de que canto máis camiño, menos me pesa o saco. E que fose cousa do demo. Os caradiños, que a un lles sobra, a outros lles aproveita. Ai, pártame un raio, que teño a sensación que me persegue unha voz por detrás. Ai, ratos! Para daqui, botax a Dios! Que se en vez de millo levase pedras, arreámonos con él! Ai, pero mira que es preguiseiro! E tiroche por rego! Nunca hai que poñerse así, que eu xa me vou levar día traballando. Moitas grazas. Castigado.
Carallo. Veña, imos pasando para dentro. Os que equipamos. Vamos. Dale primeiro. Así non hai que traballe, é que... Pero está novo, Este besaron no agua. Ya no te han pasado muy yo. Fariña de trigo ou é de millo? Aparte. É de millo, é do millo moi especial que só hace falta peneiralo. Saben peneirado o millo? É un muiño máxico, tan pronto como se mete xa sale peneirado, xa sale preparado para comer. É millo novo ou é millo vello? É millo do muiño este, que saliu así novo. Ti pensas que é un muiño que se fai no momento, que é botar máximo, botar no caixón e xa está. Olha, tú colles así que viñera como moía. A ver, espera. Isto que temos aquí é un muiño. Temos aquí todas as súas peças. E aquí o que sobe é a capa e máis o pé. O que se vai mover é esta pedra de arriba que... Que seria. A ver, ti acabas de dar o saco. Sí. O saco de millo. Mira, se yo até aquí. Ten todos os grans, todo o que me destes, menos que estuvestes por aí ciscando, que eu eso non teño culpa. Ti ya ves co saco furado. E agora ainda iba a poñerme a moer, pero é que claro, non me das tempo, non... Non hai agua. Agora non sei saberá. O caso é que aquí vamos a empezar a moer con isto, pero é que, sabes o que me pasou? Que fun pola mañá a buscar o ferrado onde Manolo, sabes? Sí. Sí, entonces, trouxe o ferrado. Realmente agora marchar por Montevideo xa non é o que era, agora xa... Sabes, xa dá... E logo, ao final... Sí, já vale, non, non é iso, está perfecto. O que pasa é que non sei que pasa, non vai. Doulle, sube a capa. A ver, pois vamos con outro moinho. Pero, a ver a que mirar fora. Pois Pero vamos. mira, e se está atascado de baixo? Que está atascado de baixo, teria que baixar agora o inferniño, que xa está vindo a noite. Ai, que me estaba dando algo. A ver, rapacillos primeiro. Veña, por aquí. Ten que levantar a man e despois volverá unha segunda tandada. Perfecto. Ben, o concurso infantil, por tanto, despois continuará. E despois deste concurso infantil, 60 segundos. Está claro? Quedou moi claro, porque estivo moi ben explicado. Ben, señoras e señores, Cura del Pilar. 05. Máis ou menos. Non sei se poderei contarlas todas. Unha, dúas, non máis. dúas, e por se acaso, para facer desempates, puntuámoslle o medio. 2,5. Vamos ao seguinte concursante. Moi ben vestido, por certo. Moito mellor vestido que Rebeca, porque vai a moda. Porque a moda é ir a antiga usanza. Tampouco me interesaba moito regalo, non dieron ningún lugar. Contalle. Un cuarto, máis un cuarto. Un cuarto. Un cuarto. Son un suiz insobornable. Canto queres facer con usted? É no balde, vale. É de balde. É de balde. Gratuito. 1, 2. Este é o mismo de antes. E despois dous caratiños aquí que, bueno, pode ser un 2. Natalia, 2, non? Tienes que coller unha destas espigas e debullar. Que non quede ni un só gran, porque como quede só un gran, non se conta, pero se queda, entonces conta, vale? Aí está. Veña, vamos alá. Iso usar o truco, un calor normal.
Esa é unha empanada de Broa. broa, Bueno, non? de millo. De millo, de pan de millo. E que leva? Que ingredientes leva no interior? Pois non o sei, parece bacalao. Bacalao, pimiento, huevo. Huevo. Ten moi boa pinta, non? Sí. É que estás facendo unha ración xa así... Si, estamos cortando para despois emplatar. Para despois máis tarde xa empezar a repartir, non? Exacto. Probáchela xa, a ver como están. No. Non? Pois é o primeiro que hai que facer, A probar, a ver como están. No, por ahora non probamos. Bueno, despois probarémolas, Está moi tamén as guapi. probaré, a ver xa che direi como están, Moi ben. Venga, gracias. A ti. E aquí son os bolos aquí de... Pero son rectangulares, non son redondos, verdad? Ese que é unha ración xa de pan de broa, pero non é de broa puro, ten algo de mezcla, verdad? Ten mezcla, sí. Ten mezcla, non? A ver, podes acercar un trociño aquí a beirar. A ver, así como... A ver, agora parte. Aí. Pero ten moi boa pinta, Sí, ten boa pinta. Vas a ver. Pero ten centeo tamén, me parece, algo de trigo ou algo, non? Hasta aí non sei. Sí, espera, que te tienes que salvar con la tortilla. Iso é facer un corte para que... Para que depois non estalan. Para que non explosionen, estalan, non? Sí, sí. Donde que fai unha bomba. E onde son estas castañas? Esas veñen do Bierzo. Do Bierzo? Sí. Xa... A ver unha cola de xente. A ver como salen, esa yo direi, a ver, Pero penso que va a salir ben. Que lle botaxe agora aí? É un secreto. Un secreto? Sí. E iso que é? É un anís con agua. Anís rebeixado. Anís rebeixado con agua? Con agua, sí. Leva azúcar con sal, agua con anís, para que tenga un sabor moi diferente ao natural. Espera moito mellor. Hai que probalas que viene de Vimianzo para probalas. É o único secreto que se fai en Vimianzo. Vale, vale. Teñen boa pinta, O básico de todo, que é o primeiro que vemos cando vemos a alguén bailar unha muñeca. Que levan os brazos arriba, verdade? Isto entra por os eixos perfectamente. Vale, que altura podemos coller? Porque non é o mesmo ir así, que ir así, a altura normal é esta altura dos ollos máis ou menos, unha postura que non sexa cómoda, porque estemos relaxados perfectamente. Vale, outra das características que imos a ver hoxe é que bailamos cunha parella, non bailamos ao show, solos polo mundo. Temos unha parella, por exemplo, eu con esta rapaza agora. Queremos bailar, ela máis eu, pois, estamos bailando de frente, vale? Outra característica que esta é moi importante, que no baile galego bailase o que se chama en espello. Quere dicir que se eu levanto este pé, ela levantará o que lle corresponde, como se mirara nun espello comigo. Se eu levanto outro, o que correspondería. Se eu vou para a miña dereita, ela viría para a súa esquerda. Se eu vou para a miña esquerda, ela para a súa dereita. Isto é que se chama bailar en espello, de acordo? Pois entonces agora, imos empezar coa parte máis técnica.
vale? Outra cousinha tamén importante, no baile galego non se baila nin na super puntiña como o ballet, nin tampouco pé plano. Baila sempre intermedio, digamos, que nos dé así un puño para movernos, porque se nos con pé plano parecemos papos. E se imos de puntiñas de ballet, pois vamos reventados. Algo intermedio, que non sexa cómodo para todos, vale? Entonces, que estructura temos que aprender da muñeira? Ten 3 partes, aquí nos vemos. A primeira, un paseo. Paseo que é un movimento faciliño que todos podemos facer e sirve para que a persona que guía o baile vaya pensando o que facer despois. Que ven despois? Un punto. O punto sí que é un movimento máis complexo. Seguro que todos recordamos, non? E ven 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Venga, os paseos. Como eran para descansar, había que apoyar levantar os brazos, que non estaba fuerte. Pero para descansar normalmente, brazos abaixo, relajados, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vale. Veámonos. 3 pasos variantes. 3. 1, 2, 3 para atrás. 1, 2, 3 para adelante. 1, 2, 3 para atrás. Balsear nada máis que cambiar o peso entre os dos pesos. Sería 1, 2, 3. Quantos saltillos? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Brazos por arriba. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Estamos sobre a izquierda e os este sobre a derecha. 1, 2, 3. Patada, patada. 1, 2, 3. Patada, patada. Vale. E nivelar. Patada, patada. 1, 2, 3. Patada, patada. 1, 2, 3. Patada, 1, 2, 3. Patada, 1, 2, 3. Pois vai sacar o paseo, o que queira, o de diante ou o doblados. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. A ver, cómo canta. O paseo era 1, 2, 3, todo el lado.